A Mariña rincou Entroido con sabor a verde. O causante, o grelo, a verdura máis demandada nestas datas de troula para dar identidade ao noso cocido galego. O recinto feiral de Gontán en Abadín foi un ir e vir de xente para levarse kilos deste produto con indicación xeográfica protexida. Eu veño desde Vigo, estou pasando uns días en Mondoñedo na casa de miña nai e vim buscar os grelos como a sempre. 3. Algún hai para regalar. Nótase no sabor, cando coces, ese sabor amargo que che deixa que é típico desta zona. Nada que ver no resto de Galicia co grelo de aquí. A media mañá nesta tradicional feira moitos postos quedaron baleiros. Hai máis de media hora que terminei de vendelos todos. Son de terras de secano e son moi buenos, moi tiernos, moi tiernos. E é que a meteoroloxía nesta zona da provincia, na Chaira, beneficia esta verdura. Hai unha zona de montaña, unha zona máis xa, e, bueno, dase unhas condicións perfectas para que de humidade, de temperatura, para que o grelo seña de boa calidade. E este é o auténtico grelo. Este é o auténtico grelo porque está collido por arriba. O resto é na biza. Isto aproveitase todo. Aproveitase ata a súa fama para atraer a esta vila a centos de persoas de todas partes. Xa veñen dun ano para outro. Incluso recibe a visita das institucións colaboradoras. No 90% deste tipo de eventos onde se está intentando dinamizar a zona rural, eu creo que ali está a Diputación. E entre Manoxo e Manoxo, noutra carpa carón, esta quilométrica cola para comprobar a fama deste grelo onde mellor compite. E un caldo gallego con cimos de Abadín. Isto é maravilloso. Aínda que a espera se faga lenta, Con ganas xa de... Ai, si, de probar o caldo, a ver como sabe. paga a pena. Claro que merece a pena esperar porque contamos con o caldo señabón e a empanada tamén. Cando o padar se dá gusto de semellante manxar. Gracias, está bon o caldo, moi rico, E se a todo isto lle añadimos música e outros produtos da época, xa están todos os ingredientes para facer un ano máis desta cita gastronómica unha das claves do Entroido.